Anxo Arca, alcalde de Padrón, moi bons días. Moi bo día, Álvaro. Que tal está? Moi ben. Como foi o verán? Pois o verán foi intenso e con pouco descanso. Intenso, bueno, sí. Bueno, non houbo moitos días de apagar o móvil? No, prácticamente ningún, porque temos moitas celebracións nas parroquias e nos queremos estar presentes en todas coa veciñanza de Padrón e de todo o seu entorno. Bueno, hai moitos temas, dos que falar do Concello de Padrón, como sempre, un concello activo, proactivo. Chus Campos, responsable de turismo festas, bos días. Bos días, Álvaro. Como foi o verán? Pois na mesma liña que di o alcalde, con pouca tranquilidade, pero bueno, con alegría. Moitas festas e moita actividade. Bueno, se toca a volta ao cole para os cativos, tamén iníciase pois o curso político. Outro novo curso que como comeza, alcalde? Pois comeza con moitos proxectos en execución e con outros que van a comezar a executarse en breve. A verdade é que tanto agosto como setembro cadran precisamente pois para materializar algúns proxectos que estaban pendentes de execución. Estamos agora mesmo executando a nova ruta das pesqueiras, 18 kilómetros, para coñecer, digamos, o aspecto pois máis natural de Padrón, poñer en valor estas estructuras, as pesqueiras, non tan ligadas á lamprea, e poñer en valor, por suposto, o noso ámbito fluvial do entorno do río Ulla. E despois tamén temos a pavimentación de viais en Pazos e Pedreda, que está xa executándose e que se suma, pois, por exemplo, rematamos hai pouco un vial no Naveliño, en Estramundi tamén, e outros proxectos que van a comezar pois en breve, non agora en setembro e nas próximas semanas, como son o pump track do Paseo da Constitución, o campo de fútbol de Estramundi ou os parques infantís da Rúa Vila de Rianxo e da Devesa en Estramundi. Por tanto, este goberno non paramos en agosto, non paramos en setembro, non sei exactamente cando imos a poder ter un momentiño libre, pero o importante é que Padrón continúe tendo mellores instalacións, mellores viais e que a xente de Padrón pois poida ter unha mellor calidade de vida. Houbo certos reclamos a outras institucións, co Centro de Saúde e demais. Como se foi avanzando esas reclamacións desde a institución local? Pois mira, a postura do goberno en canto ao Centro de Saúde era que a Consellería asumise o coste da reforma integral do Centro de Saúde. Así o levamos ao derradeiro pleno de xuño e a resposta da oposición pois foi unirse tanto o Partido Popular como o BNG para modificar esa proposta do Partido Socialista e basicamente aprobar pois que o goberno local aportara a metade do custe e a Consellería a outra metade. Por tanto, pois en cumplimento con esa proposta que se aprobou en pleno por parte da oposición, pois non nos queda máis remedio que mobilizar remanente e levar a pleno un recoñecemento extrajudicial de crédito para habilitar eses fondos e poder facer o centro de saúde. Insisto, previsiblemente se vai a facer esa reforma, 50% será a cargo do Concello, 50% a cargo da Consellería. Non é a opción que nos creíamos máis axeitada para Padrón, porque acumula unha falta de inversión importantísima e creemos que iso é facer que os padroneses paguen o doble por ter unha sanidade pública decente, non? Pero, bueno, ese é o mandato da corporación en pleno e cada un terá que defender a súa postura. Bueno, falou dos proxectos que están en marcha, outros que estarán en breve. Supoño que a medio longo prazo tamén haberá ao final da legislatura uns traballos que lle gustaría ter feitos ou polo menos encamiñados. Hai algúns deles que pode abordar aquí, que pode confesar? Sí, bueno, voume reservar un pouco porque xa teño experiencia suficiente como para saber que unha cousa é a vontade e outra cousa pois son os prazos e etcétera, non? Entón, Padrón ten proxectos que son complexos, pois como por exemplo a reforma da mercado de abastos, que nos gustaría sacar e eu creo que imos a poder facelo. Creo que eso vai a cambiar de xeito importante a imaxe de Padrón, non? Pero en xeral nos enfocamos este primeiro mandato no que nos atopamos a mellorar o estado de mantemento de todas as instalacións públicas municipais e tamén pois do viario municipal, etc. Non creo que todas as instalacións, o Concello en xeral viña con unhas infraestructuras moi esgotadas e, por tanto, é necesario que inicialmente
cheguemos a ter ben conservado o que xa temos e a partir de aí conseguir cousas novas, non? Creo que esa é unha postura responsable e o que espera a cidadanía de nós. Por certo, como foi o curso turístico? Como foi este verán, Chus? Bueno, foi Imos moitos peregrinos, polo menos nos que transitamos moito por esa zona, a ruta que pasa por Padrón de Camiño a Santiago, cada vez acolle máis peregrinos, non? Bueno, sí, solo fai falta dar unha volta por Padrón en calquer tarde da semana e aí vese a cantidade de peregrinos que transitan polo pobo, que ocupan as terrazas e que enchen os negocios de Padrón. E tamén ese turista que acude a Padrón para moitas situacións de pasar o día, incluso de pernoctar, a gastronomía, o reclamo cultural, que se suma aos peregrinos. Efectivamente. De feito, para eso temos varias opcións de actividades no Concello, como son visitas guiadas, hai empresas que colaboran para facer actividades para atraer todo tipo de turistas, non só peregrinos, e que poidan facer algo en Padrón, que non sea só chegar a Padrón e non teren que ocuparse. Por exemplo, Outono Cultural, que é unha programación que ven cargada e que xa nos plantexa a antesala do Nadal. Pois sí, o Outono Cultural va encargado tamén de un montón de propostas para todos os públicos, son diversas e que, se todo vai ben, iniciaremos, e isto é unha novidade, cun ciclo de cine que se celebrará en 3 espazos, no auditorio do Campus Tecnolóxico Cortizo, no auditorio municipal e tamén no auditorio da Casa de Rosalía, e que nos vai a traer, pois, por exemplo, pois o filme de Castelao, non? Creo que é algo que todas as galegas e os galegos deberíamos ver, a nosa vinculación con Rianxo, pois creo que é evidente, non? É o noso pobo irmán, e, por tanto, animamos a toda a cidadanía e toda a xente que queira desfrutar da comarca e incluso visitantes a desfrutar deste outono cultural que nos preparamos con moito mimo e que enche Padrón pois precisamente de ofertas que non se ven no resto do ano, non? Bueno, pois con novidade aí, cine en 3 lugares de reclamo. Por certo, hoxe, se non me equivoco, o día da Nosa Señora da Escravitude, que nos leva a escravitude en Padrón, que ten, supoño, actos... Non sei, hai comisión de festas na escravitude? Concelleira, non? Non hai comisión de festas, e dende aquí, pois quero facer tamén un chamamento a que se animen os veciños de escravitude a formar unha comisión de festas, e dende o Concello os apoiaremos como estamos apoiando a todas as... Porque como saen en todas as festas este ano? Sen comisión, hai actividade? Porque algo plantexaban, algunha pregunta de que abordásemos este tema algún dos nosos seguidores nas redes sociais. Cando non hai comisión de festas, que ocurre? Bueno, esta é unha festa que, como outras moitas, non, está ligada a unha celebración relixiosa que no seu momento foi moi exitosa. Digamos que a Virxe da Escravitude ten pois unha grande aceptación e se lle profesa unha grande devoción, pero agora mesmo pois ten as celebracións religiosas, non, durante todo o día, ten a novena previa. E o Concello pois colabora cos gaiteiros no día de hoxe, dan misa solemne, pero, en fin, podría chegar a máis, podría retomarse... Orquestras e demais. Efectivamente, habría que ver os espazos, porque ali pois os espazos son un pouquiño reducidos, pero, bueno, podríase lle dar unha maior entidade e, por tanto, pois como fixo a concelleira, pois facemos ese chamamento para que, pois un grupo de persoas poida poñer en marcha unha comisión de festas, como fan pois noutros lugares e noutras parroquias, e por suposto terán o apoio do Concello. Que valiosas, esas comisións de festas, as de Padrón e as de medio Galicia enteira, que fan un traballo, a verdade, encomiable, e que dende aí, existindo unha comisión de festas, a colaboración do Concello podría ser maior. Sí, claro. E será maior. Dende logo que sí, nos apoiamos a todas as festas de todos os territorios porque forman parte da nosa identidade e, por tanto, non só o apoiamos en este caso con gaiteiros, con actividades, senón coa presencia do goberno. Somos un goberno que queremos estar coa cidadanía, que queremos estar sobre o terreo. De feito, sairemos aquí, nos cambiaremos e iremos á misa solemne de Nosa Señora da Escravitude, despois estaremos pois recibindo no Concello os deportistas do Club Ciclista Padronés e faremos unha visita ás súas instalacións co deputado provincial Antonio Leira. Quer dizer, nós non só somos un goberno que estamos aí atrapados no Concello, sino que queremos estar ca cidadanía. Creo que é o que se espera tamén de nós. Hai un ano que pasaba a Volta Ciclista por Padrón. Pois sí, creo que foi, se non recordo mal, cando foi o 28 de agosto. Nada, hai escasos días a volta que se está celebrando novamente, e o deporte que tamén forma parte, aparte do ciclismo, o deporte que tamén está moi vivo coas escolas deportivas e cunha programación
deportiva municipal. Pois, dende logo, e aparte do ciclismo, pois tamén temos unha ampla programación deportiva que se fixo pública hai poucas datas e que tamén está pensada para todos os rangos de idade e que vai a ter ateigados as nosas instalacións deportivas, non? Porque creemos que o deporte é importante para a vida diaria, para a nosa saúde mental, para a nosa saúde física e, por tanto, aí dedicamos tempo e esforzo a diseñar un programa. Son suficientes as infraestructuras que ten o Concello de Padrón para que ningún cativo se quede sen practicar deporte? Pois por agora sí. Por agora sí. 3 pabellóns municipais. É certo que nos gustaría aumentar, digamos, como decía antes, non? O nivel de mantemento, ainda que fixemos un esforzo importante e aí está pois, o pabellón do Campo do Souto como exemplo de inversión potente para poñelo en nunhas condicións óptimas e de momento sí o son. É certo que está moi tasadiño o tempo ali, non? Está todo moi controlado, pero de momento sí que podemos ter unha boa oferta e que non se solapen demasiado as actividades. Falando de actividades, supoño que a concelleira estará xa traballando no Nadal. Efectivamente, xa levamos traballando no Nadal. Dende o verán. Sí, desde antes do verán, para manter pois o nivel que se está cadando nos últimos anos, para que a xente nos teña en conta a hora de visitarnos. No Nadal e no Samaín, que tamén xa o temos aí á volta da esquina, que non queremos ver o outono, pero aí o temos. E nada, e tamén da festa deste fin de semana falar que se suspendeu a actuación do sábado dun grupo de DJs organizado por Open Air en colaboración co Concello, e que estamos pensando en cambiálo para outro día, a ver se é posible encaixalo próximamente. Sabemos que a xuventude quere actividades, a xuventude necesita tamén ter ese espazo de ocio, e en eso estamos traballando. E tamén outro dos temas que teño por aquí anotados é que se vai producir dentro de pouco é unha primeira excursión aqueles que queiran, veciños e veciñas de Padrón, a ese pobo co que hubo un irmandamento aí pouco tempo de Arjonilla. Cando será esa data? Como un se pode inscribir? De que consta esa viaxe? Pois mira, vai a ser o derradeiro fin de semana deste mes. Non sei agora mesmo en que cadra, pero bueno, último venres e sábado de mes, que cando teñen ali as súas xornadas medievais, e isto acae ben. A Corporación de Arjonilla veu a Padrón precisamente pola feira medieval e fixemos coincidir, digamos, esa publicidade do irmandamento nesas datas, e agora pois nos acudiremos a Arjonilla. Sei que teñen grande ilusión por recibirnos, nós tamén estamos moi ilusionados. Entón, bueno, pues, digamos que non tiñamos moito tempo para organizar unha excursión ao uso e decidimos darlle este formato de caravana, non? Na que cada a cidadanía pode coordinarse, pode xuntarse para ir nos seus vehículos. Isto nos dá bastante mobilidade, porque hai que pensar que, bueno, Arjonilla é un pobo do interior de Jaén. Aquí estamos moi acostumados a que teñamos unha grande rede de albergues, de aloxamentos ligados ao Camiño de Santiago, pero isto non é en todos os lugares así. Entón, é importante poder ter mobilidade nos vehículos cando estemos ali. E eu creo que vai ser unha experiencia moi gratificante. Sei que o pobo de Arjonilla tiña moitas ganas de irmandarse con Padrón. A nós, digamos que nos pecha un círculo de irmandamentos que ten moito sentido, non? Pois con Rianxo, precisamente polas nosos lazos familiares, en fin, as nosas dinámicas como povos, tamén por Rosalía e por Castelao. Por Rosalía tamén con Santiago, ten moito sentido, e polo propio Camiño de Santiago, e con Arjonilla, pois por Macías o Namorado, non? Creo que isto pecha ese círculo e o fai con moita coherencia, e eu espero que isto sea productivo para os dous municipios. Tamén os vimos sentados coa Corporación de Santiago de Compostela tamén para estreitar outros lazos que xa existe de por sí, en diferentes celebracións, o Día de Padrón en Santiago, o Día de Santiago en Padrón. Siguen adiante esas conversas para sacar que? Cal é o froito que se quere sacar desas conversas Santiago Padrón? Pois mira, con Santiago temos moita colaboración porque compartimos moitas dinámicas, e unha delas que é moi importante é o Camiño de Santiago, eso é evidente, non? E compartimos tamén pois certas problemáticas que se manifestan nos nosos concellos, quero dicir, me refiro a problemáticas, pero realmente casi sería máis axeitado referirse a isto como xestionar o éxito, non? Porque somos unha cidade e un pobo exitosos en materia turística, e, por tanto, temos que saber afrontar as dificultades que se van creando, non? Ou as necesidades que se van creando alrededor disto. E eu creo que é importante
que teñamos pois esa comunicación, saber os pasos que se van dando para afrontar diferentes regulamentos. É certo que tamén temos comunicación coa cidade da Coruña, onde tamén están afondando nestas cuestións, e simplemente para ordenar e para, como digo, xestionar o noso éxito turístico e facer que nos permita ter unha calidade de vida para a cidadanía que vive todo o ano pois en Santiago ou en Padrón, e ao mesmo tempo que garantir unha calidade turística. É buscar un equilibrio. E para iso creo que é boa cousa que nos comuniquemos entre gobernos de distinto signo político, de distinta entidade, para conseguir entre todos pois ese equilibrio, non? O que debería ser máis a política, conversar entre distintas forzas e, sobre todo, entre respetar os seus homólogos, non? Dependendo das siglas que temos. Dende logo que sí. Sacouse adelante os orzamentos de Padrón. Padrón ten orzamentos cos que traballar, porque o deixamos aí co verán polo medio cunha trifulca. Vostede falaba de alianza entre o PP e o BNG para tumbar os orzamentos, para non poder sacalos adiante. Agora, se quere, falamos un pouco da vida política e de como se está vivindo, incluso con acusacións a través de redes sociais e perfís pois anónimos polo momento, que están, pois non sei se facendo ben pola armonía no Concello de Padrón. Hai orzamentos en Padrón, alcalde? Hai orzamentos, quedaron aprobados automáticamente despois dese prazo que debe transcurrir despois de presentar cuestión de confianza e non sair aprobada, e, por tanto, pois entraron en vigor, pois creo que na terceira semana, non recordo agora o día no que foron publicados, pero, bueno, a finais de agosto foi cando entraron en vigor, e, por tanto, pois o goberno seguirá traballando e seguirá materializando pois os proxectos que son importantes para Padrón. Eu creo que facer oposición é importante, e creo que en Padrón nunca se fixo oposición como se está facendo deste xeito. Cando nós estábamos na oposición, evidentemente tiñamos unha actitude crítica co goberno, pero facíamos sempre dando a cara, e facíamolo sempre dentro pois dun rango de cortesía e de educación que creo que é o que se lle presupón, porque a cidadanía creo que non valora ben que se este continuamente acudindo ao insulto e agora xa a descalificación persoal, e menos que se faga desde perfís anónimos ou con nombres, en fin, perfil falsos que se ve que son maliciosos e que atacan pois coa mentira ou coa descualificación persoal. E aquí o que tivo que padecer a nosa concelleira a semana pasada, pois eu creo que deixou en evidencia cal é a estrategia destes perfís que quizáis non poden atacar a xestión. Ninguén pode decir que este goberno non sea traballador e, por tanto, pois teñen que acudir a estas artimañas que eu espero que desboten canto antes. O sea, vostede me pareceu entender que vincula oposición con estes perfís. Hai algún tipo de contexto que vostede os vincula, ou poden ser cidadáns anónimos que nada teñen que ver coa política? Ou pode haber, non sei, Me parece moita coincidencia que isto se incremente despois da chegada pois de certa persoa a liderar un dos grupos da oposición, me parece, e tamén pois que dende estes perfiles estén continuamente propoñendo moción de censura, desbotar o goberno, etc. Pois claro, nos leva onde nos leva, quero decir, que están intentando influir na política padronesa unha evidencia, non? E que o fagan desa maneira pois tan baixa, pois en fin, creo que evidencia pois o que hai, non? Non quero reproducir o pos do que está falando o alcalde, supoño que algúns o verían, pero atacaba de forma directa Chus a vostede. Exactamente. Por facer exercicio, por utilizar bueno, pois unha roupa para facer exercicio apropiada para o propio deporte. E máis cun patrocinador do ciclismo, porque o deporte que practica vostede, entre outros, é o ciclismo. Como se quedou cando leu esas palabras, ese ataque directo hacia vostede? Bueno, pois a sensación é o que comenta o alcalde, que é como un ataque hacia as persoas, hacia as mulleres, sobre todo, porque tamén atacan ao entorno do alcalde, tal, sempre hacia as mulleres, e me parece que é unha forma de facer política moi sucia, desde perfis anónimos, e que eso pode ter repercusións, porque a mí o que máis me preocupa non é que me ataquen a min, é a imaxe que eso pode dar á xente nova, as rapazas que queren practicar un deporte, que queren facer ciclismo, e poden puñer un malló, claro que sí, queren ir ao ximnasio, poden puñer un top, claro que sí. Esa é a imaxe que non podemos permitir, que a imaxe que queren lanzar. Entón,
eu seguirei usando o malló do equipo Cortizo, obviamente, o equipo do noso pobo, orgullosos que estamos de ter un equipo que leva 70 anos de traxectoria, do que saen ciclistas a equipos profesionais, con categorías inferiores para nenos e nenas. Eu creo que ao final ese ataque nos reforzou. Moi pocas veces o perfil de Cortizo ten que responder, e respondeu en primeira persoa, desmentindo categóricamente a parte que reflexaba e que mencionaba que directivos de Cortizo non estaban moi de acordo coa utilización das redes pola súa parte. Neste caso, Cortizo desmentiu categóricamente todo o que reflexionaba ese post. Sí. Desminteuno porque obviamente é un orgullo. E máis, ao contrario, sentía orgullo de que veciños e veciñas de Padrón utilicen o seu... Porque non son eu, hai moita máis xente que ten as súas equipacións e que as luces lucen orgulloso, porque é un equipo de referencia non só a nivel de Galicia, senón de toda España. E oleada de cariño que lleveu tamén nas redes. Totalmente, eso, a verdade, nos deixou abraiados porque chegou a min, non só a min, ao alcalde, a todo o goberno, unha oleada de apoio increíble de todas, bueno, de Padrón, que me sinto moi orgullosa. Realmente o pobo demostrou que non quere esas atitudes, que non lle gustan esas formas de facer política, e oleada de cariño de alcaldes, alcaldesas de todos os colores, concelleiros, xente de Padrón, de fora de Padrón. A verdade é que nos vimos abrumados. E do equipo desta radio, que xa o puxemos aí, pero tamén o decimos agora porque eso non vai a ningún lugar. Traspasouse algunha línea roxa? Hai intención de que isto non quede impune? Vese algo de, non sei se de delictivo nese post? Pode actuar a xustiza? Non, de momento. Pois aínda é algo que non entramos a valorar con profundidade. É certo que estamos atentos a estas cuestións. Hai unha proliferación de perfís anónimos que difaman, que difunden mentiras, que evidencian pois un odio que é moi palpable, pero bueno, nos fronte a eso o que pretendemos é combatilo con máis traballo. Quero dicir, nos estamos aquí a traballar polo noso pobo, pola cidadanía de Padrón, e para isto vamos a dedicar esforzo. Non, eu creo que non debemos desviarnos ningún ápice do noso rumbo, sacar adiante os proxectos que son importantes para a cidadanía padronesa. Toca resistir e despois a cidadanía falará. Nós non imos a perdernos en contestar e moito menos rebaixarnos a esa linguaxe que se utiliza, porque non é que se pretende que eu creo que a cidadanía está contenta e está orgullosa de ter un goberno que está onde ten que estar, que traballando e o carón pois da veciñanza nas súas celebracións e facendo todo o posible para que Padrón avance. Esta é a nosa folla de ruta e imos a seguir así. Entón, estamos quedando a entrevista así como un pouco depresiva. Vamos a darlle un cambio aí igual, non? Falaba antes a concelleira do Nadal, que non mencionou, pero o Nadal vai vir con sorpresa, posiblemente, non imos a desvelala, pero vai haber unha novidade importante, creo que vai a marcar a diferencia e que as padroneses e as padronesas van a desfrutar máis aínda do noso Nadal. A mí me gusta que anuncien novidades, pero que materialicen un pouco máis a novidade. Un pouco pronto para desvelar ese tipo de secretos. Pero vai haber novidades na programación, no seu conxunto, entón. Sí, na oferta que vamos a... Na oferta. Sí. Van a disfrutar moito. Sobre todo os nenos e nenas, penso que sí. Vale. Pregoeira, ha habido usano Abel Caballero, o ano pasado unha muller vinculada ao mundo do deporte, se non lembro mal. Eso foi en Pascua. Eso foi na Pascua. Eso foi na Pascua, verdade. Pregoeiro de Nadal de momento non temos. Xa estaba mesturando eu. Non temos, pero pode ser, Podría ser. O que pasa que aquí en Padrón, en Padrón saímos do Nadal e estamos xa en Entroido e Pascua. Eso é verdade, eso é verdade. O Entroido, por certo, o ano pasado, exitosísimo. Penso que dos entroidos da nosa contorna, incluindo grandes cidades de maior participación. Foi de verdade. Sí, participación dos que, bueno, das carrozas que desfilaban e da xente que acudiu a ver, foi multitudinario. A Pascua multitudinaria tamén. No Entroido foi un acerto cambiar o itinerario e utilizar agora a Nacional 550, que dá moita máis amplitude. Recordo que este Entroido estiveramos hasta o último momento, creo que foi no Entroido, esperando a sair porque a ver se chovía ou non chovía. Sí, a chuvia que finalmente o tempo mantívonos aí un pouco en vilo, pero ao final foi todo un éxito.
Bueno, pois algún tema se nos quedou en riba da mesa, alcalde, concelleiro. Pois eu penso que non. Agora imos un pouquiño xustiños de tempo porque, como decía, temos que ir queremos estar presentes na celebración de Nosa Señora da Escravitude e despois pois co deporte padronés, visitando o Club Ciclista Padronés e facendo ese recoñecemento a unha traxectoria exitosa da que nos sentimos moi orgullosos e que fai que Padrón sexa pois un dos berces tamén do ciclismo galego, non? Así que temos un día intenso hoxe por diante. Pois, alcalde Anxo Arca, Concibe Padrón, sabe que todas as entrevistas que fai neste medio de comunicación pois non caen en saco roto, cousa que cando ven a este medio supoño que o fará para eso, non? Para que a súa mensaxe chegue á cidadanía. Bueno, esta é a labor de difusión que temos que facer do que se está traballando. Creo que é bo que a cidadanía este informada, que o Concello dé conta do que se está facendo, e eu creo que polos micros de Radio Líder pasa xente diversa de todas as formacións políticas e, por tanto, creo que isto é a normalidade. Eu sei que en Padrón non era o mellor o normal ver o alcalde ou ver os concelleiros pois transmitindo o que se está a facer. Creo que isto, pois, a mellor a xente, algún se ten que adaptar. Que vostede apostou pola cercanía aos medios de comunicación, por marcar na xenda distintas entrevistas, cousa que con anterioridade vostede dixo que non era tal, non? Claro, pero é que isto é o que hai que facer, o sea, é o que se espera tamén de un alcalde e de un grupo de goberno, os concelleiros e os concelleiros que informen do que se está a facer, de cal é a intención, cal é a folla de ruta, que a cidadanía poida ver os seus dirixentes cumplindo co seu traballo, non? Chus, algo máis? Nada máis. Pois vémonos na seguinte, porque moi habitualmente tanto Anxo Arca como Chus Campos aparecen por estes estudios para seguir ahondando e para seguir actualizando a súa xestión. Nada, ata a próxima. Ben, que vaya ben. Gracias. Feliz día da Nosa Señora da Escravitude.